Ola, amigas e amigos, boas de novo. Xa vexo que seguides a traballar moitísimo. Contáronme que andades a investigar no globo terráqueo as dúas rutas que fixemos eu e máis Elcano. Ademais, tamén coñecíchedes a figura do noso escribano, Antonio Pigafetta, o encargado de escribir o noso tan prestixioso caderno de bitácora. Grazas a él, tivemos un diario de a bordo no que quedou todo plasmado. E puidemos estudar a flora e a fauna, animais que daquela eran totalmente descoñecidos. Xogamos a clasificalos en vertebrados e invertebrados, a saber as súas características, os seus comportamentos, e para iso nada mellor que aprender observando e preguntando. Collimos os nosos abrigos e as nosas cazadoras e alá fomos de visita a peixería Mares de Ares. Xa vexo que sodes uns expertos no mundo acuático, coñecendo diferentes peixes dos diferentes océanos. Comprobachedes que hai peixes grandes e pequeniños, así como moitas curiosidades que vos contou a mamá de Alex. Ata regaláronos un chipirón para ver como era por dentro e a espiña dun lirio. ¡Que experiencia! Soubemos clasificalos en vertebrados e invertebrados. Moitas gracias pola vosa colaboración. Sodes estupendas. Ademais, tamén sei que estades a experimentar, crear, descubrir e xogar un montón nos nosos ambientes de aprendizaxe. Dende comprobar que os mamíferos teñen leite, pasando por crear verdadeiras obras de arte, nada máis e nada menos que con tinta de calamar, descubrir os diferentes animais e as súas zonas de orixe, elaborar diferentes peixiños, pintar, decorar e xogar nunha super peixería. Está sendo unha gozada todo o que estades a aprender. Velaí vai o que nos tiñan preparado. E queredes ver os resultados? Estade moi atentos, que aí vai unha mostra. Sei tanto de vos que contáronme que conseguichedes ir de excursión e poder ver moitos máis peixes no Acuarium Finisterrae da Coruña. Estivestes moi atentos escoitando a historia de Gastón, o seu tiburón. Tamén vistes como daban de comer as focas, moi parecidas aos lobos mariños, que xa sei que buscastes información sobre eles. Magallanes e máis eu descubrímolos por primeira vez na nosa viaxe, e aí que chamáramos a esa illa Illa dos Lobos. Alí tamén puidestes ver estrelas de mar, polvos, langostas, ourizos de mar, raias, peixes, rocas e un largo etcétera. E sei que tendes moitas ganas de voltar a outra excursión. Eu penso que sodes quen de convencer as vosas mestras para voltar. Estade moi atentos ao noso seguinte capítulo, que algunha sorpresa teremos.